Obradoiro recibe o Barça de Pesic. Desde que chegou o adestrador serbio, os cataláns gañaron todos os partidos da ACB. Ante Tomic, dúbida por un virus estomacal, pero onte, como ven, adestrouse no Sar con aparente normalidade. O encontro ten o seu morbo, porque hai uns meses o Barcelona, lembrarán, quiso fichar a Matt Thomas. Matt Thomas volveu xogar a última xornada contra o Juventud. Disputou case 17 minutos nos que meteu 5 puntos, números afastados dos máis de 15 que promediaba antes de mancar o dedo. Logo dunha semana de traballo atópase cada vez mellor, non ao 100%, pero si listo para medirse o Barcelona. Os culés intentaron leválo este mes de xaneiro. I mean, I wasn't involved at all. It was the, I don't know, the club and the GMs, I'm sure, were negotiating. I wasn't involved. O Obradoiro mira desguello o partido da primeira volta para non repetilo. Caeron por 40 puntos no Palau. Playing smart, playing hard, sticking together. E mante la concentración os 40 minutos. O soño do playoff do Obradoiro pasa polo Sar. Na casa acadaron 7 das 11 vitorias que levan. Un Barcelona co enfermería bastante chea. Viaxaron 13 xogadores a Santiago. E non está, por exemplo, Sanders, Desenkov e Serafín, este último ausente xa desde xaneiro. Tamén estaba a dúbida dese home de ante Tomic, que non xogou Euroliga por un virus estomacal o pasado venres. Esta tarde adestrouse, como vemos, sen problemas aparentes na pista do Sar, que mañá presentará unha das mellores entradas da temporada.